no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, unha semana máis damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos falándolle da masiva manifestación en contra da mina do Touro celebrada en Compostela. Daremoslle conta tamén da recente constitución da Asociación de Rañeiros da Ría e falaremoslle de Antares, unha tartaruga mariña que se está a recuperar no Igafa na Illa da Arousa. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Federación Galega de Confrarías agarda que a Xunta desautorice a reactivación do proxecto da mina do Touro tras o rexeitamento social amosado na manifestación do pasado domingo. A campaña da Centola afronta a súa reta final cun moi bo balance de capturas. O Porto da Pobra rexistra un incremento do 30% de tráficos portuarios con respecto ao pasado ano. A Federación Galega de Confrarías agarda que a Xunta tome nota da manifestación en contra do proxecto da mina do Touro, denegando o permiso. Isto xa levamos a unha asamblea e entonces na asamblea o acordo que se acadou foi o de solicitarlle ao conselleiro de Industria pois que non concederá autorización para esta mina, non para voltar á explotación mineira en esa zona. Dende a Federación Galega apoian as reivindicacións das confrarías arousáns ante os riscos derivados da actividade mineira que poderían supoñer a contaminación da ría. Como presidente da Federación Galega, como non podía ser menos, pois estiven tamén apoiando pois as reivindicacións, sobre todo de as cofradías de unha zona como maiormente a Ría da Arousa, non tanto a súa margen sur, que corresponde á provincia de Pontevedra, como a súa margen norte, que xa forma parte da Federación Provincial de Coruña, e eu como presidente da Federación Galega pois estuve ali, non podía ser menos, e apoiando o que as cofradías desa zona reivindican, non? Segundo o presidente, a asistencia masiva á manifestación do domingo evidencia o forte rexeitamento non só por parte do sector productivo, senón de toda a sociedade, polo que considera que as institucións deberían tomar nota. Quedou claro por o número de xente que ali se congregou na Praza do Obradoiro e como estaba Santiago, porque podo decir que o recorrido transcorreu sobre a Plaza de Galicia, e cando eu iba na cabeza da manifestación estábamos casi entrando na plaza, na calle Cervantes, e ainda estaba salindo xente da Alameda. Aí había moitas personas e, bueno, cando a xente se une para unha reivindicación desta magnitud, pois eu creo que a quen corresponda ten que tomar boa nota do resentamento social que a apertura da mina provoca, non? Seguimos a falar co presidente da Federación Galega desta volta da campaña da Centola, que esta fin de semana inicia a veda. O vindeiro 17 de xuño arranca a veda da Centola, que se prolongará ata mediados de novembro. Precisamente as datas de peche e apertura volveron ser motivo de discordia entre confrarías, posto que moitos pósitos demandan unha veda máis longa para favorecer a revalorización do produto. Claro, estamos no mes de junio e a Centola ten que cerrar xa, e despois sobre o mes de novembro voltará a abrir, non? Entonces, como hai diferencias entre federacións, hoxe con
convócase as federacións provinciales e a Federación Galega para intentar consensuar unhas datas, e o máis normal, o máis lóxico sería que abrira e cerrara ao mesmo tempo, sobre todo Pontevedra e Coruña. Xa non Lugo, porque Galicia é tan grande que se dan zonas diferentes, non? Pódese dicir que a Centola, que ven máis un poquinho antes na zona sur que na zona do norte, entonces Lugo sempre defendeu o de retrasar a apertura da veda, non? A pesar das discrepancias en torno ao período de veda, a campaña da Centola pecha con récord de capturas, acadando os 120.000 kilos descargados nas lonxas da comarca do Barbanza, 3 veces máis que a pasada campaña. A escaseza de polvo favoreceu este incremento das capturas, posto que moitos profesionais optaron por dedicarse exclusivamente á Centola. As lonxas de Ribeira e de Muros lideraron o ranking de vendas. Esta semana constituíase oficialmente a Asociación de Rañeiros da Ría para a xestión directa do libre marisqueo. Os 6 pósitos que se integran agardan que o resto das confrarías se sumen ao proxecto. A confraría do Grove, que inicialmente non se adherirá, acabou finalmente por incorporarse á Asociación de Rañeiros da Ría, que se ven de constituir formalmente esta semana. Súmase así os pósitos de Rianxo, Pobra, Vilanova, Cambados e a Illa, que apostan pola elaboración dun plan de xestión conxunto para o libre marisqueo. Agardan que Cabo de Cruz, á espera de concretar unhas propostas, se sume tamén a entidade, agrupando así a maior parte da flota do libre. A maioría das cofradías que están dentro son as que máis socios teñen de dentro da ría, sacando Ribeira, que é a que non está entrando, pero as outras, Cambados, Isla, Grove, Vilanova, Nós, Cabo, Puebla. Cabo tiña aí unhas pequenas dudas, pero bueno, penso que vai facer unha reunión para salir desas dudas e contestará dentro de nada. Pero son as cofradías que máis rañeiros teñen na Ría de Arousa. A xestión directa dos bancos de Cabío, Boído e os Lombos repercutiría no incremento da produtividade que nos últimos anos descendeu ata facer que a actividade sexa apenas rendible. Ademais da rexeneración dos bancos, a entidade estuda tamén outros cambios, como poden ser as modificacións nos meses de traballo. Sí, a ver, eso é o problema que temos nesta ría, que está deixado na man de Dios o que é o libre marisqueo todo. O que se fixo foi intentar entre as agrupacións que por parte temos que tomar a iniciativa de coller isto tamén e leválo nós, porque ao fin e ao cabo somos nós que vivimos desto, non é nadie máis. En principio estamos 6 cofradías, o que esperamos é que se unan todas, esa era a idea, que entre todos intentar recuperar o que é a produción que había antiguamente aquí nos libres marisqueos, para que a xente non marche para outros sitios, porque estamos vendo que inverno tras inverno a xente tense que buscar por vida, porque aquí non se sobrevive no inverno. Na actualidade, a entidade está a esperar a resposta da Consellería do Mar, a que en xa lle teñen solicitado unha reunión para plantexarlle a súa proposta. Nós fai un mes, máis ou menos, mandamos unha solicitud dunha reunión para os que estamos dentro da gestora para propoñerlle cal era a nosa idea. Non tuvemos contestación a día de hoxe, vamos a volver a solicitar outra vez a ver se nos reciben. Por ese motivo, nós queremos falar con eles e plantear a nosa idea. Se nos din xa desde un principio que non é viable, pois excusamos de facer un plan de explotación. O que non pode ser é que estean dicindo que sí que era o momento que nos collamos e que queramos presentar un plan de explotación e que non nos reciban. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. O presidente de Portos de Galicia realizou na Pobra un balance dos tráficos portuarios nos portos galegos. Neste peirao Barbanzán vénse de rexistrar un incremento do 30%. Os portos galegos experimentaron neste primeiro cuadrimestre do ano un incremento do 13% de tráficos comerciais con respecto ao mesmo período de 2017. Destaca, entre outras, a importante suba do peirao da Pobra, con 36.000 toneladas descargadas, que supoñen un aumento do 30%. Os 3 primeiros portos nesta clasificación son o porto de Cariño, o de Ribadeo e o de Cee.
Desde o punto de vista do peirao de Pobra do Caramiñal, onde se concentran uns moi importantes tráficos de túnidos conxelados que se descargan aquí con destino á industria transformadora importante que hai no Barbanza, decir que se incrementaron un 30% entre o ano 17 e o primeiro cuatrimestre do ano 18, desde o punto de vista que estamos falando das 28.000 toneladas movidas en ese período de tempo no ano 17 e as 36.000 deste ano. Son as cifras que avaliamos de xeito positivo, de xeito que amosan a importante actividade económica que por este peirao pasa e con destino a esas industrias. No que respecta ás descargas de peixe fresco, Ribeira segue a cabeza dos peiraos autonómicos, con 31.000 toneladas descargadas neste arranque de ano. O primeiro é, como dixen, Ribeira, o segundo é Burela e o terceiro Celeiro. Entre as dúas cuestións, entre o peirao comercial de Ribeira e o de Pobra, se concentra, como queda manifestado, ese movimento tan importante, tanto de pesca conxelada, túnidos, ou de peixe fresco, que redunda, por suposto, nun sector punteiro para a economía do Barbanza, como é o sector transformador, o sector que ten que ver co mundo do mar. Iniciamos o noso apartado das breves dándolle conta dos últimos operativos desenvolvidos polo Servizo de Gardacostas. Axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia dependente da Consellería do Mar requisaron case 10.000 metros de aparellos de enmalle, máis de 200 kilos de peixe marisco e 119 artes de pesca en diferentes controles realizados nos últimos días ao longo do litoral de toda Galicia. A Ría de Arousa foi a zona na que se registraron maior número de comisos. Un dos operativos máis destacados producíase en Corrubedo, onde os gardacostas se fixeron con preto dos 5.000 metros de aparellos de enmalle, 32 kilos de peixe variado e 26 kilos de centola. Os fumadores de Rianxo terán un pouco máis difícil este verán. O Concello decidiu incluir as praias das Cunchas, Tanxil e a Torre no listado da rede de praias sen fume, facendo ademais dentro da máxima categoría, a denominada Oro, o ter a todos os seus areais nesta rede de zonas de baño libres de fume. Trátase do segundo municipio da provincia, despois de Corcubión en conseguilo. A rede de praias sen fume parte da premisa da Consellería de Sanidade, que a sabendas de que o consumo de tabaco é a primeira causa de mortalidade evitable, plantexa non fumar na praia, como un primeiro paso para conseguir unha sociedade sen tabaco. Coñecemos agora a Antares, unha tartaruga mariña que se recupera no Igafa despois de ser atopada en moi mal estado no Vicedo. Se a súa evolución segue así nos próximos días, poderá volver ao mar. Chámase Antares, mide 71 centímetros e pesa 24 kilos. É o primeiro exemplar de tartaruga mariña que visita o Instituto Galego de Formación en Acuicultura da Illa de Arousa para recuperarse. Foi localizada en moi mal estado preto da Illa Coelleira, no Vicedo. Antares foi recollido cerca da Isla Coelleira por o barco chamado Antares. Estaba en bastante mal estado, collido en un miño sobre aproximadamente uns 30 metros de profundidade. Os mariñeiros xa lle deron un primeiro tratamento de rehabilitación, auxiliados polo CEMA, vía telefónica. No proceso de curación xoga un papel fundamental os profesionais do CEMA, coordinadora pro estudo dos mamíferos mariños. De feito, a primeira fase da recuperación de Antares levouse a cabo nas instalacións deste organismo en Nigrán. O seu periplo non rematou aí. Antes de chegar a illa, tamén estivo en Valencia. Despois do período de recuperación, en un tanque de 1.500 litros nas instalacións que teñen o CEMA en Nigrán, onde lle fixeron os primeiros auxilios, tratamentos médicos, un pouco non comía, axudaronlle a comer mediante sondas e tal, pois conseguiron recuperala o suficiente como para continuar a fase de recuperación posterior no Arca, unha instalación que ten o Oceanographic de Valencia, donde moitas veces se teñen experiencia de recuperar tanto tartarugas como outros animales mariños para a posterior solta. Ademais de mellorar o seu estado, a tartaruga tamén aprendeu a prepararse para sobrevivir no océano. Acostumbrouse a unha dieta xa autónoma, de alimentación autónoma, mellorou as técnicas de natación e de mergullo, e agora está na fase posterior que preparala para a súa solta no medio natural. En este momento está adaptándose ás temperaturas das augas aquí no Igafa,
das aguas das nosas costas, esperando a época máis próxima para a súa solta. Da súa evolución dependerá o tempo que tarde en ser devolta ao mar. Podería producirse se todo vai ben en cuestión de días. O que si está claro é que será liberada no exterior da ría de Arousa para que as correntes mariñas a poidan devolver á súa casa no Caribe. Pois así poñemos o punto final ao noso programa desta semana, que xa teñen disponible na nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Nos despedímonos ata o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.